Esta mañá comezaron as obras de mellora da seguridade viaria na estrada autonómica PO 549 en Vilaxoán, no cruce entre a avenida de Cambados e a rúa San Cibrán. Ali vais instalar un paso de peóns regulado por semáforos. Ven a dar esa cobertura a todo o núcleo de residentes que hai aquí, que agora precisamente pudemos comprobar cando estábamos ali o que facían na actualidade, que non era outra cousa que ante a ausencia de pasos de peóns, a ausencia tamén de semáforo, que vai ser o que se vai a realizar, atravesaban polo medio da calzada. O delegado da Xunta en Pontevedra estivo hoxe no inicio dos traballos, unha visita institucional que ven evidenciar os desencontros entre o Goberno galego e o Concello de Vilagarcía. Malia seren convidados, ninguén do Goberno local acudiu ao acto. Sempre convidamos, neste caso estamos no Concello de Vilagarcía, e sempre convidamos ao Concello de Vilagarcía, e de feito eu que me lembre do corto período que levo de delegado, fixen visita a Perreira e había representantes municipais do goberno, na vacinación masiva, no obradoiro de emprego que estivemos o outro día, e, bueno, nese sentido, sempre houve... Sí, hoxe foi convidado. E lamenta que o Concello non actuase con dilixencia a hora de impulsar este proxecto, unha execución que comeza con retraso por mor dunha autorización. Pero aquí se podía haber empezado moito antes por un tema a necesidade que tiñamos desde a Xunta de autorizar un enganche. Esa autorización tardou, considero que máis do debido, e foi o que motivou este retraso. Polémicas a marxe, o delegado da Xunta aproveitou tamén para felicitar os veciños da zona pola súa reivindicación, que agora se vai traducir nunha mellora da seguridade nesta intersección.